pobo cheo de diversidade cultural, coas súas festas, gastronomía, monumentos e as súas termas, famosas augas a que acuden moitos turistas. En Estacas temos a sorte de contar cun dos hórreos máis grandes de Galicia. O seu tamaño débese que antes era empregado para almacenar o millo que a xente lle daba cura, sendo este moi rico debido ao sistema foral. Por outra banda, imos a outra das parroquias de Cuntis, Cecril, recoñecida polos seus petroglifos. O máis famoso é o chamado a Laxe dos Homes, na que se poden ver figuras de carácter humano. Aquí, en Cuntis, todos e todas falamos o galego, sendo este moi importante nas nosas vidas e na nosa personalidade. Como podedes ver, Cuntis é un auténtico pobo galego, no que saíron autores importantes como Xoán Xesús González ou Roberto Blanco Torres.